Esta mañá viviuse un novo día histórico dende que Santa Clara se incorporaba a finais do 2021 ao Patrimonio Público de Pontevedra. Hoxe a Igrexa do Convento acolleu o acto simbólico no que o Concello entregou as chaves á Deputación, pechando así a súa incorporación ao Museo de Pontevedra. Teño que decir, porque así o creo, que Santa Clara queda nas millores mans posibles. Queda no Museo de Pontevedra, que ese gran museo que todos os pontevedreses queremos, promovemos. Que é un día trascendental para o Museo de Pontevedra, para a cidade de Pontevedra, para toda a provincia, para toda Galicia, que ademais pois formará parte, non, de esta longa historia de Santa Clara. Hoxe é un día histórico. Todas as partes consideran que este acordo é un paso adiante na consecución do Gran Museo de Pontevedra e para consolidalo como o gran referente dos museos de Galicia. Final dos 70, principio dos 80, nos círculos culturais, unha asociación en concreto que era Amigos da Cultura, pois xa comentábamos, decir, Santa Clara para o museo sería, un soño, era así o ideal para o futuro. Tuveron que pasar casi 50 anos, pero ao final logrouse, e unha vez que se puxo a andar, logrouse en un tempo récord. Pero para seguir avanzando será necesario un importante esforzo económico máis aló do xa realizado até o de agora. Recordemos que a compra de Santa Clara supuxo un desembolso de 3,2 millóns de euros ao Concello de Pontevedra. Vai ser un investimento importantísimo nesta cidade respecto á actividade cultural. Falábamos pola mañán de que entre compra, estudos, proxectos, adecuación, rehabilitación e posta en funcionamentos superará con moito os 30 millóns de euros. Segundo o acordo asinado entre o Concello de Pontevedra e a Deputación para a cesión, o Concello terá acceso á parte dos xardíns e tamén poderá usar a igrexa do convento.